grazas por estar aquí. E xa empezamos. Ben, pois, dende En Marea vimos de reunirnos coa Rede Galega contra a Pobreza, reunímonos Ana Seijas, responsable de municipalismo, e eu como responsable da área de política social, porque nos querían trasladar as ideas que de cara ás eleccións municipais a Rede Galega contra a Pobreza considera fundamentais para que todas as forzas políticas se inclúan nos seus programas electorais. Dende logo, para En Marea, a loita contra a pobreza e a exclusión é unha liña estratégica, xa o tiñamos en conta no banco de ideas que estamos a elaborar para as eleccións municipais, e temos avanzado algúns eixos prioritarios en medidas a nivel local pois que teñen que ver co desenvolvemento de rendas de garantía de ingresos naqueles concellos grandes nos que poidamos facelo, como xa se está facendo, nalgúns, e nos concellos máis pequenos con unha unificación das axudas sociais para eliminar a burocracia, eliminar a necesidade de ter que andar pedindo distintas axudas para un mesmo fin que é a inclusión social. Entón temos avanzado unha idea de que nos concellos máis pequenos se unifiquen todas as axudas sociais para que as persoas en risco de exclusión pois teñan máis fácil o acceso ás mesmas. Tamén pois o desenvolvemento de tarxetas solidarias, superando este sistema asistencialista que ten que ver, por exemplo, con comedores sociais. Nos apostamos por modelos non asistencialistas, e a EAPN, a Rede Galega contra a Pobreza, é o que nos veu trasladar que debemos desenvolver os servizos sociais comunitarios e superar pois os modelos asistencialistas no tratamento da pobreza e da exclusión. En ese sentido, nos tamén concordamos, son necesarios plans integrais pois de desenvolvemento de programas que loiten contra a drogodependencia, contra a pobreza infantil, en resumo, integrar a loita contra a pobreza e exclusión en todas as políticas municipais. E logo, concretamente, a Rede Galega contra a Pobreza trasladounos dous temas fundamentais que nós tamén considerábamos no noso programa, que é un plan urxente de accesibilidade. Non é de recibo que, dende 2017, tiñan que estar adaptados todos os espazos públicos a accesibilidade para todas as persoas, e que siga habendo pois persoas semiatrapadas nas súas vivendas que non poden acceder a todos os servizos públicos en pé de igualdade, e por iso nos demandaremos en cada concello no que estemos que haxa fondos específicos para adaptar a accesibilidade universal todos os espazos colectivos. Vimos aí, por exemplo, hai pouco, unha nova dunha muller de Abadín que en cadeira de rodas é moi difícil sair da súa casa porque o Concello promoveu unha obra pública, unha vía, pola cal hai un excesivo desnivel dende a súa casa á súa vía, e despois de 5 anos non lle dá resolto o problema. Eso non pode pasar, pero eso a nivel de todos os concellos é un eixo fundamental. E logo, outro elemento central das políticas municipais que a EAPN recolle este ano e que nós tamén levamos no noso programa é actuar contra a exclusión da vivenda dende os concellos. Para nós, dende logo, é esencial. Logo, isto debería ir combinado cun desenvolvemento a nivel autonómico das competencias plenas en asistencia social que ten a Xunta. En ese sentido, estamos xa en disposición de levar a pleno unha lei de renda social que supere a actual Risga. O desenvolvemento da Risga, o decreto que desenvolve a Risga, chega 5 anos tarde, mellorou aspectos que eran unha demanda de todos os colectivos que traballan contra a pobreza, como poder combinar pequenos empregos con esta renda, pero para nós exixe un maior esforzo orzamentario por parte da Xunta, e por iso presentaremos unha lei de complemento de ingresos, porque hoxe o emprego na nosa sociedade non garante a inclusión social, e por iso este tipo de prestacións teñen que estar dirixidas tamén a quen está na precariedade do emprego. E, finalmente, un dos aspectos que nos trasladou con gran preocupación a Rede Galega contra a Pobreza é polo discurso de odio que se está xerando nas campañas en curso, e consideran pois que debe evitarse toda esta normalización do discurso de odio, concretamente contra as persoas en risco de pobreza, pero contra todos os colectivos en vulnerabilidade social, e nós, dende logo, asumimos esa cuestión fronte ao discurso de odio do lado dos dereitos, da democracia e da xustiza social. E, nese sentido, afrontamos todas as campañas electorais que deixo xa con Ana Seijas, responsable de municipalismo, para que vos fale do banco de ideas.
Sí, moi bo día. Grazas, Paula. A miña presencia aquí hoxe como responsable de municipalismo da organización. Hoxe reunímonos coas persoas de APN, da Rede Galega contra a Pobreza, e queremos mostrar a nosa disposición a reunirnos con todos os colectivos que loitan para reducir a pobreza e a exclusión no país. Esta reunión ven a contribuir a incluir esas demandas que eles nos trasladaban e que moi ben explicou Paula en ese banco de ideas cooperativo e participado por toda a sociedade, pero en este caso con especial atención ao que nos trasladan dende os colectivos para dar logo traslado aos programas de cara ás eleccións municipais diferenciados por áreas para que as mareas, para que todas as mareas, para que todas as candidaturas do espazo político podan incorporar estas demandas dentro dos seus programas. Xa hai moito tempo que nos ofrecemos este espazo de traballo colaborativo onde xuntar todas aquelas cuestións que son importantes para mellorar a vida das persoas e que logo cada quen nos seus concellos adaptará ás necesidades e aos seus programas concretos. O noso compromiso para loitar contra a pobreza e contra a exclusión é unha liña básica dentro de En Marea dos nosos principios e, bueno, pois é gratificante ver que nas reunións que estamos mantendo cos colectivos e neste caso hoxe cos compañeiros cos que nos acabamos de sentar que existe unha gran coincidencia nas liñas de traballo e nas propostas que pretendemos desenvolver en todas as administracións, en todas as institucións, porque é preciso facelo en todos eses ámbitos. E unha vez máis tender a man a que todos os colectivos teñen as portas da nosa casa de En Marea abertas para sumar e mellorar as vidas das persoas de cara aos próximos comicios municipais, xerais e en calquera momento. Sí, dende logo é unha liña de traballo de En Marea aquí no Parlamento dende que entramos no mesmo, porque o prioritario que ten que guiar as nosas políticas de vivenda é garantila como dereito fundamental, e aí inclúe tamén regular e facer un parque de vivendas de alugueiro social e que non haxa usos que pervirtan esta situación e que todo o mercado estea regulado. Sí, para nós é a mesma filosofía que defendemos. Tanto o tema da luta contra a pobreza é o que se pode facer desde os concellos. Vostedes falan de superar o modelo especialista, facelo máis integral, pero sei que é complicado, pero para concretar, eu son alcalde, por exemplo, que se pode facer que non está facendo agora para superar ese modelo especialista, que non sei ser un objetivo, unha elevación de intencións? Cales serían, digamos, os primeiros pasos que vería que dar? Dende un concello, o certo é que hai dificultades, sobre todo a nivel de financiación, por iso nos defendemos que os concellos poidan utilizar o seu superávit para o gasto social. O primeiro que debería suceder é que a Xunta asumira as súas competencias plenas en asistencia social e aumentar o nivel de investimento público de xeito que puidera garantir unha serie de cuestións básicas aos que os concellos a todas non poden chegar, pero sí se poden facer moitas cousas a nivel municipal. En primeiro lugar, unha fundamental, eliminar a burocracia. Comentábanos agora a Rede Galega contra a Pobreza, que en moitos casos o principal muro que se atopan tanto as persoas en exclusión como mesmo calquera entidade que traballe cos concellos é unha
desigual consideración de que papéis teñen que presentar para determinadas axudas e de unha burocracia excesiva. O primeiro que deberían facer, nos asumímolo do que nos pide a Rede Galega contra a Pobreza, crear unha mesa técnica municipal para resolver esa cuestión, de eliminar a burocracia e permitir o acceso rápido ao sistema de servizos sociais comunitarios por parte de todas as persoas e entidades que traballan contra a pobreza. A partir de aí, unha das cuestións que propoñemos é analizar que tipo de axudas se pode prestar directamente dende o Concello e unificalas no caso dos concellos máis pequenos, precisamente tamén para ter máis eficacia. E logo está a idea da coordinación entre servizos de emprego, de mesmos sanitarios da Xunta, de servizos sociais, porque en moitos casos pérdese na coordinación a capacidade de acción política para atender as necesidades sociais. Pero, evidentemente, o principal que se debería facer é ter máis recursos a nivel xeral para as políticas de inclusión social. E isto tamén é algo que compete ao Estado, derrogando as leis que impiden aos concellos facer políticas sociais de xeito pleno, contratar a máis persoal para os servizos sociais comunitarios, pero tamén a Xunta, que debe aumentar os seus orzamentos en políticas sociais. Ben, hoxe estamos a falar de políticas sociais no eido municipal, no que tamén hai distintas candidaturas e mareas, pero no que trasladamos o noso banco de ideas ao servizo de todas elas. E ese é o mesmo espírito que dende o inicio ten que guiar o grupo parlamentar. O grupo parlamentar presentouse as eleccións como en Marea e coa vontade de levar un programa de transformación social, e iso é o que nos estamos adicando, a cumprir o programa electoral e a facer propostas para que a Xunta cambie as súas políticas en todos os eidos. Dende esta lei de renda social que comentamos que imos presentar, estamos nesa mesma liña de defender as maiorías sociais e defender o programa electoral polo que nos presentamos ás eleccións todas e todos os deputados do Parlamento galego. En conxunto, temos que levar ese programa electoral ás institucións e seguilo defendendo. Pero non dificulta un pouco no día a día o traballo con compañeros que sabedes que van ir divididos, uns van en unha lista e outros agora noutra, ainda que sexan eleccións o Congreso en breve, e municipais tamén uns van a apoiar unhas mareas. Isto non dificulta para nada o traballo diario? Pero o que nos ten que guiar é que hai unha situación extrema de dificultades sociais na cidadanía. Estamos nun contexto no que a crise social non se superou, porque aínda que hai máis riqueza que antes da crise, seguimos un gran nivel de desigualdade social, se feminizouse extremadamente a pobreza no noso país. E, mirando esa perspectiva, todas as forzas políticas que nos presentamos, por exemplo, nestas eleccións xerais, temos que estar neste momento no que incluso hai forzas que cuestionan os principios democráticos máis básicos, temos que estar todas do lado da xustiza social e da democracia. Entón, nese sentido, todas e todas estamos no mesmo bando. Estamos no mesmo bando e temos que seguilo estando como estamos no grupo parlamentar, porque temos un programa que defender diante do Partido Popular, que está aplicando políticas que van na liña de manter esta situación de exclusión social dunha gran parte da poboación. Insistindo na pregunta do compañeiro, claro, que medidas e dificultas o traballo diario cando o poñen en marcha ese programa, cando nas reunións de grupo asisten moi pouquiños dos membros do grupo, ou o caso do noso, que solamente asistiron 4 ou 5 persoas. Entón, no traballo diario estáse anotado no xeito esa división. Bueno, foi unha cuestión puntual de que había outro tipo de actividade fora. A nosa principal actividade como grupo non ten que ser nos muros deste Parlamento, ten que ser indo directamente a falar coa xente que ten dificultades e que quere trasladarnos que levemos ás institucións toda a súa problemática. O do luns foi unha cuestión puntual, pero, dende logo, a principal dificultade que temos como grupo, igual que os demais grupos da oposición, é que moitas veces, por moito que defendamos cuestións que lle interesan á maioría social,
quedan nestes muros do Parlamento e por iso, nese sentido, é importante o de sair e non estar só aquí. Pero xa digo, do luns foi unha cuestión puntual, tiñamos actividade fora varios deputados e deputadas.